No día de hoxe a CIGA convocamos asambleas de delegados e delegadas en todas as comarcas para chamar ao 8 e ao 10 de marzo, para chamar a unha mobilización xeral nestas dúas datas nun momento onde a reivindicación e a loita contra a precariedade e a desigualdade en reivindicar unha Galiza con traballo e un pobo con dereitos é unha necesidade ante a extensión da precariedade, especialmente para as mulleres, pero para o conxunto da clase traballadora e para a mocidade, da precariedade dos baixos salarios e da desigualdade. Nun momento onde, ademais, o medre do fascismo e da ultradereita aliméntase precisamente de políticas neoliberais como unha reforma laboral ou como un diálogo social que o que fai é desmobilizar e precisamente legitimar e blanquear estas políticas que xeneran que a perda de poder adquisitivo dos salarios e o empobrecimento xeralizado sexa unha realidade. Ademais, nunha situación internacional onde a globalización neoliberal non ten límite na súa agresividade, na imposición da guerra e do militarismo como arma para seguir acumulando riqueza sen importarlle impoñer e manter un sistema mundial inxusto baseado na desigualdade e no bloqueo a países como Cuba, na intervención en países como Venezuela ou, en todo caso, as amenazas que pode haber sobre Groenlandia ou sobre Irán. Unha mobilización o 10 de marzo e 8 de marzo, unhas mobilizacións moi necesarias e importantes porque na loita e na mobilización é o camiño para a conquista de dereitos.